É un proxecto piloto que nace pois nese afán que temos de protexer os nosos núcleos rurais, eses máis de 30.000, como digo sempre, núcleos rurais que temos en Galicia, de protexer esas zonas das faixas secundarias. Non? Este proxecto, o valado virtual é unha cousa que xa está aprobada, que sabemos que funciona, pero queremos dar un paso máis pois, neses desbroces das faixas secundarias que, insisto, son na inmensa maioría propiedades particulares, que é moi difícil ás veces de limpar por a orografía do terreno, porque son fincas pequenas, porque hai arbolado e ten que ser un desbroce manual. E deste xeito, pois coa ganadería en extensivo e cos gandeiros, aproveitando esas sinerxias, o alcalde nos propuxo dar ese paso máis nos desbroces desas faixas secundarias, facendo con ese valado virtual e co apoio dos gandeiros. Quero agradecer a Monse pois, a colaboración tamén, para meter as vacas nesas zonas das faixas secundarias e mantelas limpas todo o ano dun xeito completamente natural e ao mesmo tempo pois que as vacas poidan estar arredor dos núcleos rurais facendo ese traballo, non? Que ademais pois están, coidan o territorio, abónano, que tamén é moi importante, e é unha axuda, non? Creo que é unha iniciativa que, como digo, poñemos en marcha por primeira vez aquí en Muíños, pero estou segura de que moitos outros alcaldes e alcaldesas pois van a querer tamén poñer en marcha nos seus concellos. Hai un compromiso por parte do alcalde pois de manter xunto coa gandeira, neste caso Monse, esas zonas pacidas, digamos. Eu creo que vai a ser un xeito naquelas zonas onde hai ganado en extensivo, pois unha maneira moi boa, pioneira, pois de manter protexidas as aldeas, que é como se mantiveron, en definitiva, sempre protexidas, de xeito natural. E queremos pois impulsar desde a Consellería, como neste caso, aportando esa tecnoloxía que tamén hai que poñer en valor, 100% galega, que nace nunha empresa innovadora, que ten o seu orixe tamén na ganadería, pois é unha familia que foi de orixe gandeiro, ubicada pois nunha zona rural da provincia de Lugo, e creo que todo suma, non? E creo que, como digo, que este proxecto que o vamos a seguir estendendo por o resto de Galicia